Bueno, pois este parque a verdade é que ten unha historia moi peculiar porque foi o primeiro parque natural de Galicia, iso é moi importante remarcalo, pero é un parque que naceu, digamos, dunha reforestación. Hai máis dun século este lugar onde hoxe estamos rodeados de vegetación estaba totalmente pelado, quedara así por incendios, por talas descontroladas, pastoreo e demais. Entón, no 1910 empezouse unha reforestación que foi levada a cabo polo enxeñeiro de montes de aquí de Tui, Rafael Areses Vidal. Na reforestación se utilizaron sobre todo piñeiros, pero tamén moitas especies exóticas. Por exemplo, como o eucalipto e a acacia, que as trouxeron desde Australia. Bueno, pois algunhas agora mesmo están dando algúns problemas porque son exóticas invasoras, pero bueno, xa se están tentando erradicar. Se está tentando volver un pouquiño ao autóctono, ao noso, pois aos castiñeiros, aos carballos, por exemplo, as sobreiras e demais. No 1935 xa foi declarado Sitio Natural de Interese Nacional. E, pois, anos máis tarde, no 1978, foi declarado Parque Natural, que foi o primeiro, como digo, de toda Galicia. Hai restos arqueolóxicos, hai valores etnográficos moi importantes, culturais, hai moitas lendas e demais. Coménzase primeiro con sementeira, sobre todo de pino laricio, que a variedade austriaca, e outras especies. É importante soliñar a loita contra o tema do pastoreo libre, que tuveron que pechar as repoblacións para impedir que o gando recomera as plantas recén nadas. E despois tamén intentar meter especies para probar como iban e darlle unha beleza engadida ao que é o Monte Aloia. Do que máis hai agora no monte sería o piñeiro do país, o pino pináster, piñeiro silvestre, hai exemplares de piñeiro radiata. O piñeiro radiata ten unha rexeneración peor que o piñeiro do país, é por eso que prácticamente xa casi solamente quedan os exemplares adultos, non hai masas xóvenes de piñeiro radiata. Os cipreis, Chamiciperis lawsoniana tamén quedan bastantes exemplares, algunhas edosugas. De feito, casi todo isto está nunha das entidades propietarias dos terreos do Parque Natural, que sería a entidade local menor de Pazos de Reis. Aquí é onde se atopan prácticamente a maior diversidade de especies. A comunidade está pensando facer unha declaración de formación senlleira das pequenas especies que hai aquí no parque. O tema do territorio do que é o Parque Natural son dúas parroquias. Unha é Rebordáns, que é un monte veciñal mancomún que ten sobre 412 hectáreas, e outra é a entidade local menor de Pazos de Reis, que aportaría ao parque sobre 330 hectáreas. As dúas comunidades teñen un aproveitamento forestal, están inda algo a baixa, pero estamos falando de que poden ter cerca de 1.500 metros cúbicos de madeira de produción a ano. Son montes ordenados, teñen proxecto de ordenación en vigor, son montes certificados, vaise facendo aproveitamentos anuales. Se intenta que eses aproveitamentos non influyan na reproducción das especies, desde logo todos aqueles valores que teña o parque de flora, digamos, endémica ou que poda sufrir, sempre son preservados. A xente que máis ven suele ser a xente local, a xente de Tui, a xente de alrededores, algún tramo de portugueses. E despois de verán temos incluso de toda España, temos afluencia de xente que non coñece o parque, solamente polas vistas sube hasta aquí. Ahora mesmo estamos situados aquí no mirador da Cruz, ven non solamente para discurrir as sendas do parque, sino simplemente para disfrutar das vistas de Portugal desde o alto da Cruz de 631 metros.